A colaboración entre o Concello de Ribeira e a Asociación Cultural Alfaia fixo posible a recuperación da tradición de San Cristóbal que dende hai anos se ven celebrando no municipio. Terá lugar este domingo a partir das 10 da mañá. A xornada vai comezar ás 10 da mañán e comezaremos con bombas de palenque para anunciar a festividade e cunha alborada a cargo do grupo de gaita Xiada. Ás 11 da mañán terá lugar a concentración de vehículos na zona do Malecón e ás 12 celebrarase a misa solemne na igrexa parroquial de Santa Uxía. Esta liturgia vai nos servir para recordar as vítimas dos accidentes de tráfico e vai a estar cantada pola Coral Polifónica Municipal de Ribeira. Dende a organización convidaron a todos os veciños a participar cos seus vehículos engalanándoos co fin de facer máis vistosa a procesión. Queremos tamén convidar a todo o mundo a que participe nesta xornada festiva acudindo á misa e tamén a posterior procesión e que traian os seus vehículos todos ao paseo do Malecón para a súa bendición. E nada, convidar a todo o mundo a que colabore con nós, que este ali para a bendición dos vehículos na esplanada do Malecón. A xornada servirá ademais para lembrar as vítimas nos accidentes de tráfico e fomentar a sensibilización sobre a condución segura. Todos temos coches, todos temos vehículos, sabemos, os que nos gusta conducir, sabemos da importancia que ten a concienciación e a sensibilización hacia como conducir, sobre todo para que tratemos sempre de salvagardar o máis importante que temos, que é a vida propia e a vida tamén da xente que pasa polo noso lado ou que vai con nós facendo calquer itinerario, calquer recorrido.